leva 125 anos resoando no corazón de Galicia. E este sábado fixérono ante os seus maiores fans. A banda de música de Antas de Ulla púxose de gala para ofrecer na vila posiblemente unha das súas actuacións máis especiais. É moi difícil poder transmitir o que sentimos ao ver esta praza xea, o ser os encargados de celebrar este 125 aniversario e que sexa tan ben acollido no pobo. Na Praza Nova non cabía ningún alfinete. Veciños e históricos da agrupación arrouparon este día os músicos que responderon sobre o escenario con varios pasodobres e pezas musicais exquisitas. Na cita tamén quedou inaugurada a mostra 125 anos resoando no corazón de Galicia, organizada pola Deputación. O presidente provincial que asistiu á gala fixo un percorrido xunto ao autor da mostra, José Salgado, pola historia da agrupación a través destes paneis. É unha proba do cariño co que Antas coida das súas tradicións, un cariño e unha dedicación que mantén vivo durante tanto tempo, durante tantos anos, significado nunha banda de música de calidade exemplar. O organismo provincial colaborou co programa de actos para a celebración desta formación musical das máis antigas de Galicia. Celebramos un 125 aniversario, 125 anos dunha fermosa historia que nos estaban contando aquí nestes vídeos, pero quedan por diante moitas historias fermosas para percorrer xuntos. Neste senso, Tome lanzou esta petición á presidenta e director da banda. Que vayan facendo un oco na súa axenda, porque espero poder contar coa presencia da banda de Antas na inauguración do Parque Central de Galicia. Moitas emocións, concursos, lembranzas nunha gala guiada pola xornalista Iria Soengas en a que houbo agasallos e recoñecementos a membros claves na historia da formación como Edu. O sea que toda a xente de Antas de Ulla e de fora de Antas de Ulla que me deron moitos informes que non eran de Antas de Ulla, incluso de Portugalete, Vizcaya. Non un, sino dous ou tres. Eu non podo decir máis nada, só agradecer todo o que me fixeron. Recoñecemento tamén para o director da banda responsable da gran canteira da que hoxe goza a formación. Para a banda de música de Antas de Ulla. E con este abrazo fundíase coa presidenta da banda, Pilar García Porto, o recibir un agaremoso detalle desta asociación a que a deputada da comarca da Ulloa está moi vencellada. Testemunhas de que hoxe nos estades axudando a contar a historia de Antas a través da banda. Leo vos o que pon aquí neste exemplar que me dan, supoño que para poder seguir escribindo letras nel. Con todo o noso agarimo, como pilar fundamental que eres para esta asociación, gracias por tanto, Asociación Escola Banda de Música de Antas de Ulla, agosto do 2021, graciñas a vos, rapaces. Unha tarde noite para lembrar a historia dunha banda a que aínda lle queda moito por soar.